Hola, bos días a todos e todas, bos días como sempre a todos os ribeirenses que nos queren escoitar en esta dación de contas do que son todos os traballos que vimos realizando en favor de limitar os efectos desta pandemia do COVID-19. Hoxe, no capítulo de agradecimentos a Bramix, que nos ten dado pois golosinas, chuches, para esa celebración de cumpleanos que vimos facendo xa desde o mes de marzo e que en estos momentos pois xa van a 149 cumpleanos celebrados ca participación dos mensaxes e tamén da visita da policía local. Por outra parte, seguimos no que é a compra de material, un deles son, hoxe encargábanse pois dous cañóns de ozono para que unha vez que pase todo isto pois se poda seguir desinfectando o que son toda a flota de vehículos municipales. Tamén que encargábamos 4.000 novas mascarillas, parece que ahora o mercado se está abrindo e si en realidad chega todo o que temos en estos momentos contratado, podemos decir que a semana que vén empezamos sin duda o reparto para todos e cada un dos habitantes de Ribeira. Por outra parte, a policía local sigue non solo dando o que son as mascarillas para o transporte colectivo, sino que por outra parte sigue ca súa labor de denuncias. En este caso, no día de onte se poñían dous novas denuncias, o cual eu sempre digo que a perro flaco son todo pulgas, porque si xa temos o problema que nos ven encima como para que teñamos que denunciar a unha persona e que o note na súa economía, pero bueno, desgraciadamente algunha persona pois a súa solidaridade na entenden e temos que tomar este tipo de medidas que non son deseables en ningún momento, pero menos ahora. E despois volvemos sempre ao capítulo de colaboradores dos nosos vídeos. Hoxe unha ribeirense que leva moitísimos anos traballando non só en todo o asociacionismo local, senón como presidenta da Asociación Cruz Roxa, da Cruz Roxa local, Ángeles Cores, tamén presidente da Asociación Ribeirense Ribeira se escribe con V. Por outra parte, o actor galego Sergio Pazos, conocido absolutamente por todo o mundo, vinculado tamén en múltiples visitas co noso concello, e por último un experto en turismo, experto a través da presidencia da Asociación de Empresarios do Sector Turístico e de Educatur, da empresa Educatur. A Domenech Biosca, tamén moi vinculado con Ribeira e moi vinculada a Ribeira cos consellos que nos suelen dar. A todos eles moitísimas gracias e acabo como sempre. Ánimo Ribeira, vámola a conseguir entre todos, seguro que sacamos esto adiante. Ánimo Ribeira. Hola, soy la Nena, la presidenta de Cruz Roja Ribeira, este hermoso pueblo de la ría de Arosa. Me parece mentira lo que voy a decir. Quédate en casa. Y digo esto porque yo soy una callejera, me encanta estar con la gente, hablar con todo el mundo, pero ahora es el momento de quedarse en casa. A mí se me ocurre una idea, a ver qué os parece. Si hablamos con el ayuntamiento y cuando termine todo esto hacemos una gran fiesta el día del encuentro en esta Ribeira solidaria, amiga de todo el mundo, donde nadie es forastero, y salimos a la calle a cantar y a bailar y a celebrar que ya estamos libres, ahí queda eso. Hasta entonces yo os recomiendo que nos quedemos en casa. Un abrazo a todos. Hola, Concello de Ribeira, acá Sergio Pazos. Que tal, veciños e veciñas de Ribeira? Téñovos que pedir unha cousa, sí. Non, cartos non, non, cartos non, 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 non. Comida e bebida tampouco, tampouco. Cando vaia para aí, pero agora non podemos, non podemos, non podemos. Non é iso, non é iso. Precisamente vai sobre iso, de que temos que quedar na casa. Así que vouvos pedir, como fago eu, que quededes na casa, que se poden facer moitas cousas na casa. Coidado, hai xente que ten que ir a traballar, por favor, eses que teñen que ir a traballar, con precaución, vale? Pero o resto, non nos poñamos en perigo e, sobre todo, non poñamos en perigo o resto. Así que faino por ti e faino polos demais. Podedes ver a Galega, están repoñendo un montón de series das de antes, sí, podedes ver as novas, podedes ler, podedes tomar o sol aí no balcón, na ventana, pero por favor, tende moito cuidadiño. Quedade na casa, sí. Por que non? Eu xa estou. Vémonos despois, cando salgamos desta, e pasaremos mellor. Chao, chao! Hola, amigos y vecinos y vecinas de Ribeira. Me llamo Domènec Biosca. Duermo 200 noches fuera de casa y cojo cada semana 6 aviones o aves. Es el momento, como dicen nuestros médicos, como dicen los que nos recomiendan, como dice nuestro alcalde, de volver a casa. Me quedo en casa, me quedo en Ribeira. Conspiración, la llave bota y yo no soy ejemplo. Mi respeto al tempo, cínico de.